Vivimos nunha sociedade pois, na que estamos afeitos a estar bombardeados por información constantemente e parece como que imos perdendo ese ollo crítico, ese escepticismo a hora de velo, o que nos pode sorprender moito no caso dos galegos, porque supostamente somos desconfiados. E claro, mirando a nosa lingua podemos ver que para definir os díxomes, pois podemos utilizar moitas outras palabras, como contos, historias, lerias, canfurnadas, fábulas. Realmente temos prácticamente tantos sinónimos para as falsidades como para describir os tipos de chuvia que temos, o que xa é bastante. Pero iso aplicámoslo normalmente á información que nos chega pois, pola vía do ruxe, pois, do lercheo, cousas que son normalmente de boca en boca, de orella en orella. Pero, cando nos meten a imaxe, culturalmente estamos afeitos a aceptar as cousas como certas, porque tradicionalmente o que podíamos ver pois, era información que viña da prensa ou da televisión, e o que xa na televisión a xente se sabe que normalmente é certo. E claro, iso trasladado á rede é bastante perigoso, porque realmente a posibilidade de poder crear unha imaxe cunha falsidade pois é tan doada como o feito pois, de poder inventar un rumor. E por iso quería falarvos pois, dunha serie de fábulas que nos permitirán ilustrar este tema. Para comezar, temos, por exemplo, pois, unha imaxe que recibín hai poucos meses a través de WhatsApp na mesma mañá por parte de varias persoas e que non lles chegara da mesma fonte a cada unha delas, nin había un nexo común. O sea, que realmente era algo que estaba moi distribuído na vila de Melide, que era pois, unha imaxe na que se acusaba a un empresario local de narcotráfico. Mirando esa nova, eu vendo a imaxe xa, nun primeiro momento, vía que era algo falso. Pero vinme no obriga de explicarlle a xente por que era cantoso, por que era descarado, que esa información non era crible. E así puxeme a analizar a situación. A nova pretendía ser unha captura de pantalla do xornal A Voz de Galicia, pero se mirábamos o contorno, podíamos identificar que era unha nova que estaba encadrada na edición do domingo, xa estábamos a xoves, polo que ninguén escoitara falar desa nova parecía improbable. Fun a mirar a páxina web nese día, non estaba información, mirei no buscador da Voz, non estaba información, mirei en Google, non estaba información, polo que, lóxicamente, iso non estaba na internet, era algo moi dubidoso, e puxeme a analizar outros elementos que había desa información para poder demostrar xa con máis solvencia que era unha información falsa. Había detalles significativos, por exemplo, o feito de que o texto estivera redactado en galego na Voz de Galicia, algo facía desconfiar. Que houbera unha falta ortográfica por liña tampouco axudaba moito. Logo estaba o detalle de que unha nova de narcotráfico na sección de gastronomía moito non cadraba. Pero probablemente o máis descarado de todo é o feito, por unha banda, de que se estaban dando moitos detalles sobre a persoa investigada, pero, claro, se é unha persoa investigada, ninguén lle vai a atribuir directamente un delicto sen estar demostrado polo que o xornal estaría cometendo unha infracción moi grave facendo iso. O sea, que realmente non queda moi ben iso de que houbera unha fotografía. Pero a fotografía en sí xa é moi sospeitosa porque para a xente da vila prácticamente a propia imaxe era unha lenda urbana. A lenda urbana de que o polvo antes de cocelo que o machucaban aí nunha formigoneira. E que é totalmente certo. O detalle é que esa imaxe é moi coñecida de cando se publicou na prensa hai 5 anos. E claro, o feito de que o xornal reciclase unha imaxe bella non tiña moito sentido porque realmente a esa polveira van constantemente a sacar fotografías porque é un dos puntos de parada obrigados no Camiño de Santiago. Pero precisamente o xogador de NBA Terry Porter hai poucos meses, cando estivo facendo o camiño, parou por aí e fixose unha fotografía e o lóxico sería de que se teñe que volver a falar da polveira, pois que aproveitaran unha imaxe dese evento. Eu, de feito, aproveitei unha imaxe desa visita pois para ir á páxina web da Voz de Galicia, abrila no Google Chrome, e cando podes ver o código fonte dunha páxina web, o navegador deixache modificada. Eu modifiquei a nova, puxe unha fotografía do meu irmão posando con Terry Porter e metinlle un texto de broma. Lóxicamente, iso estaba no meu ordenador. Como difundo? Saco de móvil, sacolle unha fotografía e imaxe e lla mandei a toda a xente que me mandara o WhatsApp anterior. Todos botaron unhas risotadas, menos un que dixo, cuidadiño, a quen lle mandas isto, porque vai pensar que é de verdade. E claro, entón, como é o noso criterio para non distinguir unha broma
dunha información de verdade. Iso, de feito, xera algo que experimentara anos atrás, cando, aproveitando unha promoción de dominios de balde, pois registrei o dominio avozdegalicia.es, porque ninguén o fixera antes. Aproveitei e collín a versión da traducción automática do xornal, a copiaba periódicamente e engadíalle unha nova de broma, para ver se colaba algunha. Ese experimento repetino hai poucos días, pois co gallo do Teles Galicia, pois facendo tamén unha réplica da web da Voz, pero meténdolle unha nova na que se daba por entender que este evento ia rematar nunha sesión golfa con contidos para maiores de 18 anos. O sea, que se algún de vos viu iso e o creu, pois demostra a facilidade que hai para poder colar un bulo neste mundo actual no que nos deixamos levar pola imaxe. Pero unha cousa é que esta información a circule a xente, que a xente a pase dunha a outra, pero outra é cando nos chega a través dos propios medios. E, precisamente, iso foi o que pasou despois de que unha suposta mancomunidade remitira o pasado 1 de abril a moitos medios de comunicación unha nota de prensa falando do avistamento de koalas na comarca de Ordes. E, ademais, esa información remitía a Facebook. E no propio Facebook podíamos ver vídeos nos que estaba o suposto avistamento de un koala. Despois tamén había declaracións dos veciños, incluso unha experta dicindo que alguén, algún humano, tivera que intervir nesa operación, porque un koala dende Australia ata Galicia a nado non chega. Despois disto, alguén pode entender que esa nova era certa. Non ven a broma. Claro, os medios locais empezaron a publicalo. Moitos entre aspas, entre interrogantes, non o tomaban moi en serio ata que chegou a Europa Press. E as axencias de novas teñen un perigo, que as axencias de novas crean unha información e os medios de toda España a replican sen verificar nada. Entón, saiu prácticamente en todas as páxinas web de España, en todos os diarios. Algún chegou despois a poñelo en papel no día seguinte, porque non comprobaron que esa información era unha falsidade. Iso sí, algún dos medios introduciu matices. Por exemplo, dende el diario.es engadironlle 3 palabriñas ao final do titular para deixar claro unha confusión que podía haber no mesmo. Era que os koalas existían antes de que a xente de Ordes os vise. Sí, vale, pero podíase ter fixado na data. E por que digo na data? Porque o 1 de abril, o 1º de abril, hai un dito que no 1º de abril van os burros onde non deben ir. O sea, que o Día dos Santos Inocentes nos países anglosaxóns e incluso en algunhas vilas galegas. Porque todo isto era unha especie de broma que o que pretendía era lanzar unha campaña de concienciación social contra o monocultivo do eucalipto. O que fixeron é, con esta broma, facelo realmente viral. Todo o mundo escoitara os dos koalas e despois quedáronse un pouquiño coa canción de que iso de andar abusando da plantación de eucaliptos na nosa terra non é algo moi positivo. E a maneira que tiñan de falar diso era dicir que nós tiñamos que evitar procurar acabar como os koalas, que o que fixeron os koalas foi, vendo que había tanta proliferación de eucaliptos en Australia, foi adaptar o seu sistema digestivo para poder alimentarse da cortiza da árbore. De feito, iso de que están tan paradiños é porque están facendo a digestión casi todo o día. Porque a cortiza do eucalipto, para a meirande parte dos animais, é un veleno. Pero na comarca de Ordes, concretamente, non é o koala o único animal que é capaz de metabolizar, de digerir o veleno puro. Hai outro, Manolo de Xaniño, que como pudemos ver na Voz de Galicia, dis que despois dunha noite de esmorga, dis que caeu nun pozo. Eu non sei, pero non sei por cantas mans pasaría esa nova para entender que ese pozo, que tivo sorte o señor porque estaba sen auga, entón non afogou, e que ademais que chegaron 2 axentes de policía local e lle botaron un cabo para poder sacalo, que sí, foi moi afortunado, pero que ese pozo era un lavadoiro. Como se pode pasar dunha cousa a outra é algo moi difícil de entender. Verdade que sí. Digo, o este tipo está muerto, le digo, no sé, le digo, Mari, no se mueve. Salgo, le digo, jefe. Y el hombre ahí, ¡oh! Digo, este está remamado. É claro, o que teñen estas cousas
e que nos levan a pensar de que, bueno, se ven Manolo de Xaniño non morreu, parece que tamén hai informacións que se resisten a morrer e actúan como zombies, como infectados. E así, pois, volven a rexurdir, como pasou, pois, no ano 2011, pois, nun destes días de temporal, no que a xente, pois, dubida de se o día seguinte a ver a clase, e se poñen a buscar en Google. E o que facía que atopaban unha nova da Voz de Galicia de 2 anos atrás e a visitaban. Claro, o fixo unha persoa, fixeron dúas, o fixeron tres, e chegou un momento no que na portada da Voz de Galicia, na sección que pon as novas máis lidas, aparecía que o día seguinte non había clase. Claro, acto seguido, vendo que se montou, a Xunta tivo que sacar un comunicado dicindo que non fixeran ningún comunicado. É unha cosa realmente absurda. E iso que nos leva a entender que nós, como consumidores, non sabemos interpretar a información. Realmente temos aí unha eiva comunicativa, non podemos ni sequera fixarnos nun elemento como é a data, algo que tamén lle pasa pois, a algún xornalista un pouco despistado, que cando volve das vacacións de Nadal e ten que encher unha páxina, vai á caixa do correo, ve unha nova, ve que queda atractiva, que lle encaixa, a mete e non se fixa que está datada no 28 de decembro. E claro, despois o ridículo que se fai é espantoso. O que tamén lle pasa a moitos cando colle unha información e resulta que a fonte da mesma non é realmente unha información veraz, porque por culpa de non andar citando as fontes, perdeuse de que esa nova viña dun medio satírico, unha páxina só con bromas que a verdade é que son bastante simpáticas, pero se a lees no seu sitio, non se a lees noutros xornais. E precisamente os medios satíricos nos achegan realmente auténticas xoias, como a famosa lenda urbana do butaneiro, que ten fillos espallados por todo o mundo, e que realmente, inda que parece algo moi galego, resulta que esta mesma historia se conta en todos os países, pero cambiando de profesión. Se imos a Reino Unido, é co carteiro. O sea, que realmente isto pois, vai mudando e nos fai pensar que todo iso das falsidades que se convirten en virais é moi habitual e, ademais, son cíclicas, porque sempre acabará aparecendo unha parella que no momento de casaren, pois descubren que eran irmãos. E o culpable, o butaneiro. Isto é algo que pasa moito, pero existe unha especie, unha raza moi falsa, que é a do político que non colle nunca as bromas. E precisamente por iso sempre andan denunciando a El Mundo Today por cada información de broma que publican, pedindo a retirada da mesma, o que é un pouco absurdo, e que a min iso, de levar a vía judicial todo isto, me facía lembrar unha historia que os máis novos non coñecerán, pero a xente da miña quinta sí que lembra, que foi no programa de televisión Sorpresa, Sorpresa, que había aí unha lenda que se contaba que tiña involucrado pois, a Ricky Martin, a unha moza, a un can e a un bote de marmalada. Non vou comentar máis detalles, pero este asunto chegou a vía judicial, o que é un auténtico despropósito. Como é que hai un xuiz que pide unha copia do programa para verificar como pasou algo que non pasou. Que realmente somos un pouco toliños nese ámbito, e de feito, iso é culpa de que moitas veces os espectadores non sabemos moi ben distinguir a realidade da ficción, como por exemplo, cando o profesor Stephen Hawking pois fixo unhas declaracións dicindo de que se chegaran os alienígenas por aquí, pois que sería moi perigoso contactar con eles, porque poderían ser agresivos. A Asociación de Abducidos de Compostela pide a palabra para saír en defensa dos alienígenas. De Stephen Hawking, de buracos negros e cousas deste tipo, pues, sabe moito. Pero de aliens non ten nin puta idea. Son unhas belísimas persoas. Se eu, das veces que me teñen aducido, teño tomado licor de ervas con eles, pero a rachar. Moita xente ao ver esta nova en YouTube non se decatou de que esta era unha peza humorística dun programa de televisión de Compostela, que non era un tolambrán crendo que o abducían os ovnis e que no medio do Xacobeo o teletransportaran á Cidade da Cultura e cousas semellantes. Non. Isto realmente era unha broma e parece como que non o sabemos ver. Iso sí que é un problema. E todo iso de confundir as cousas é algo que nos pasa moito e que non somos conscientes de que non nos podemos fiar da información precisamente cando nos tocan un ámbito do que non sabemos. Algo do que temos unha afección, algo que nos dedicamos profesionalmente, que cando imos a ver os xornais sempre dicimos, pero como puideron dicir esta burrada? A min pasame moito cando publican cousas de tecnoloxía, que é o meu, e vexo, por exemplo, que chegan a poñer na portada da Voz como uns rapaces en Redondela lograran facer en 5 días unha rede social. É que iso é como se alguén che di que construí unha catedral nunha semana. Non se pode creer. E ainda así, se hai unha prensa e a xente da industria queixouse bastante.
Pero claro, iso é algo inocente. Máis perigoso é cando na propia televisión estatal dan bulo a outra aplicación feita co mesmo motor que a anterior, pero levando unha página web na que estaban roubando datos persoais da xente que se daba de alta. Entón, aí están sendo cómplices dun delito, como podía ter sido o caso de outra rede social que saiu máis adiante, na que parece ser que detrás estaba unha especie de sistema de marketing multinivel, destas cousiñas sospeitosas que non gustan nada, pero o detalle que ten é que nos xornais chegaron a seguir páxinas enteiras dándolle pulo a toda esta patraña, que iso é algo que habría que evitar. Entón, o que quería incidir é que temos que educar a vista para poder distinguir cando unha nova é a certa e cando unha nova é falsa, está manipulada ou simplemente pretende que botemos unhas risas. Iso é algo natural, pero a realidade pónolo de moi difícil. Por qué? Porque moitas cousas que son certas, inda que as vexamos, e o protagonista nos diga que son certas, non as imos crer nin de coña. Iso é algo que temos que facer. Entón, eu, para rematar, creo que o mellor sería darvos un consello de cara a cando vexades algo na rede, que vos manden no WhatsApp, que vexades nun xornal. Creo que o primeiro que tedes que facer é mirar a data. Se non é o 28 de decembro e non é o 1 de abril, xa sabedes, é certo. Gracias.